Expo Ourense foi escenario hoxe da presentación oficial do Campeonato Xunta de Galicia Absoluto e de Combinadas de Pista Curta, que se celebrará durante toda a fin de semana no recinto ferial ourensán, cun programa dividido en 3 sesións. Estamos xa falando de campeonatos do mundo, estamos falando de un mítil internacional, dun campeonato absoluto que ven, penso que cunha das mellores inscripcións de nivel dos últimos anos, que foi un dos obxectivos que eu me propuxen cando fun nomeado presidente da Federación Galega de Atletismo. Todo isto non sería posible sen a colaboración de Expo Ourense e destas institucións que acabo de mencionar. Xa van, pois, como acaba de decir, pois, máis de 40 edicións deste campeonato Xunta de Galicia Absoluto. Eu quedei esta semana, pois, un pouco abraiado co nivel que temos agora mesmo neste campeonato absoluto. Aquí a xente se está xogando as marcas mínimas para o Campeonato de España, é a derradeira oportunidade que teñen para asistir ese Campeonato de España, que será, pois, a semana despois do míting de Expo Ourense, perdón, do míting internacional de Ourense. Bueno, veñen, como digo eu, todos co cuchillo na boca para intentar facer esas marcas mínimas.